Colexio CEIP Torreilla. Ola a todos, hoxe estamos con María, Cristina, Zulle e Martina, xa que vos contarán as noticias desta semana. Atendede ben. Os alumnos de sexto foron a visitar Radio Arosa, onde fixeron unha emisión e entrevistaron ao alcalde Luís Arosa. Eu vou vos falar sobre Arosán Marcos Ninebúa, que acabou a pasada fin de semana o seu noveno mestre Mateo, o premio máis prestixioso do audiovisual galego. Na entrevista que lle fixeron no Faro de Vigo, contanos cales foron: Teresa mellor documental con historia dunha parroquia, radiografía dun autor de tebeos e a Virxe Rosa. O mellor guión por As Leiras de la Bella, a mellor montaxe pola Viaxe de Leslie, a mellor obra experimental para manuscritos castellanos e Arón. E agora, a mellor realización por Historias de aquí. Que sentiu cando escoitou o seu nome por novena ocasión? Preguntáronlle no Faro de Vigo. Nervios, emoción. Non é porque che dean o premio, é porque te lembras do que che custou, do difícil que é que un proxecto saia adiante, da responsabilidade que tes unha vez que consegues, conta el. Dende Radio Carcamán queremos darlle a enhoraboa ao noso veciño. Quero vos contar que o Céltica este ano cumple 100 anos. Na parede do campo dos maiores hai debuxado 2 debuxos que comparan o tempo que pasou dende que se creou ata o día de hoxe. Este sábado farán un evento sobre a nova roupa, o novo himno e moitas cousas máis. Será este 28 de marzo ás 7:30 da tarde no Auditorio da Illa. Céltica, 100 anos de historia, orgullo e paixón. Grazas por escoitarnos a nós neste informativo. Recordade escoitarnos cada semana, aquí, en Radio Carcamán. Apértase! Adeu!